Bueno, moitísimas grazas, en primeiro lugar, por acudir á chamada. Isto parece bastante ao meu cumpleaños, directamente. Non, ten algo mellor que o meu cumpleaños, que, bueno, pues está, bueno, moito máis, hai moita máis peña que no meu cumpleaños. Levamos, yo dicir que levamos 2 horas de proba de son con un mogollón de problemas técnicos, que neste momento estou como enfadadísima. Entón, teño que facer durante uns minutos traballo de actriz e mostrarme moi contenta, moi contenta. Dicir que estou encantada e super feliz de petalo, porque está guai, porque viñestes moitísima xente no teatro onde vin Jurassic Park e Pretty Woman Forever. A semana pasada, iba a decir, o meu discurso era, fiel á realidade, era non estou nerviosa, estou tranquila, estou como unha festa de aniversario, estou rodeada de xente querida, xa está. Pero certo que a cabeza non para, e a semana pasada soñei que recibía unha chamada de Urdime, da nosa produtora, que nos dicía que finalmente a este concerto só iba a vir unha persoa. Non, tío, ao final, bueno, pois a xente botouse atrás, tal, xa falamos co colón, tal, e tens que vir como persoa. E eu, bueno, pois nada, pois darémoslo todo para esa persoa, claro. Bueno, de feito, que era modelo, porque claro, como o teatro faise grande, tal, creo que van mover para as escaleiras da ida de Diputación. E eu, bueno, pois si pensan que luce máis ali, claro, para unha persoa está guai. Pero que me daba esta información de que desexaba que o concerto de Pava fose nas escaleiras de Diputación era Baltar. Que cando todo se pon chungo e turbio aparece Ourense sempre, sempre que non sei. Porque Baltar, porque me daba información. A única persoa que viña o meu concerto, esta é a confirmación absoluta de que tengo poderes, amigas, era Luisa Villalta. Bastante. Iso, que moitísimas grazas por estar aquí con nós.
pero finalmente non podo, que teño aí mala cadela, bueno, tomo miles cosas. Entón, logo pensaba, está guai das invitacións gratuitas, é maravilloso, que tiñan que reter 200 euros. Para que a peña tivese que vir, sí ou sí. Que non? Interactúade comigo, me desafío, non teño nada que fai, por favor. Teño a banda escondida, que se intúe, por petición propia da banda, porque este é a segunda actuación de Pava que temos. A primeira foi no Galegote, nun festival en Pontevedra. E as críticas que recibimos ese día só falaban da nosa beleza. E que guai, que xente tan mona, sabes? E máis un tipo atreveuse a vir un min e dixo, pasei no guai, o mellor os teus calcetins. Entón, por eso, elas mesmas, sabes, decidiron taparse para pôr en valor o seu talento, non? Está guai. E, bueno, decidiron deixarme aquí con esta historia. Eu sola que estou encantada, repito. Ainda non me desenfadei de todo, pero estou encantada. Quero presentarvos a esta banda, que é moi guai, ademais, a historia, porque unha das persoas, concretamente, é unha das miñas amizades máis queridas, non? Desde hai pouco máis de 20 anos. E, ademais, é unha amizade tan íntima e tan bonita que eu morría de ganas de que estivese comigo neste proxecto, ela tamén morría de ganas de estar neste proxecto, e ningunha das dúas nos atrevemos eu a pedirlo e ela tamén a comentarlo. E un día, por desesperación, comentei, eu dixenlle, porque a ti non che molaría formar parte de Pava, verdade? Ela dixo que sí, para que sería un sueño. Entón, pois un aplauso para Annalise, por favor. Gran baterista e mellor persoa persiana, ten un costume moi bonito que adoita poñer mediante dos narices e para sempre algunhas das persoas máis queridas da miña vida. E a última adquisición que me puxo diante Annalise é Pablo Silva, o guitarrista, o que pido tamén un aplauso, por favor. Desta banda converteuse xa en parte, empeza totalmente imprescindible de tanto que aporta e tamén que fai, así que un placer. Somos 3 de Coruña e o cuarto de Vigo. É un niño abandonado en este momento. El di que ten 3 amigas que viñeron ver, pero non o queremos en ningún momento. Anda por aquí perdido, se lanza enorme. Entón, bueno, coñecín a Pablo hai relativamente pouco, un aniño e pico, a David Santos. David máis eu construímos a nosa amizade grazas a que as dúas estamos namoradas completamente da mesma canción. Namorar dunha canción é o mesmo que namorar dunha persoa, porque hai esa fascinación, esa obsesión, ese bucle na cabeza, pero nunca chega a ser tóxico namorar dunha canción, ainda ben. Así que, por favor, un aplauso para o noso baixista, David Santos. Boneca de silveira que anda soa, agardo que a vida sexa boa, e que eu che siga o ritmo alguna vez, e que eu che siga o ritmo alguna vez. Había tempo que non quería querer, tantos días alegando xa non sei, corazón e dedo índice sinalante ti. Teño corpo a terra ante a noticia, cada verso sometido a ducha fría, faz
Fascinaste andavo e agora que fascinaste andavo e agora que fascinaste andavo e agora que boneca de silveira que anda soa, agardo que a vida sexa boa e que eu che siga o ritmo alguna vez, e que eu che siga o ritmo alguna vez. Había tempo que non quería querer, tantos días alegando xa non sei, corazón e dedo índice sinalante a ti. Teño corpo a terra ante a noticia, cada verso sometido a ducha fría. Fascinaste al cabo e agora que fascinaste al cabo e agora que fascinaste al cabo e agora que Pois sabedes que Colón era unha pava? Ai, peña que depende, non? Un aplauso para Colón a pava, claro que sí. É unha teoría que só defende unha muller no mundo, que é unha escritora canaria, que se chama María Dolores de la Fe. María Dolores de la Fe, é certo, o sea, o que vou contar é certo, o que conta María Dolores de la Fe non o sei. Bueno, non o sei, sí que o sei, non é certo. María Dolores de la Fe defende que Colón era unha pava porque ela criouse nun barrio que tiña unha alameda cunha estatua de Colón. Ela pasaba todos os días e dicía: mira Colón, mira, aí está Colón. E un día dixo: Colón con su melenita, con su pechito. Hostia, Colón era unha mujer. Fundamentou a súa teoría deste xeito, pero despois quixo ir máis aló, quixo que a cresen. Entón ela aseguraba que o feito de que nunca se atopase a partida de nacemento, de Cristóbal Colón debíase, sí, a ese detalle tan femenino de que no quieras que sepa tu edad. María Dolores, en que estabas pensando? E o máis guai de todo é que María Dolores, que dixen que era escritora, pero creo que vou chamar humorista directamente porque o merece e porque ten que ser unha pretensión, non ten que ter esa intención de facer rir, porque é unha locura demasiado grande isto. Sei que Colón firmaba o seu nome, Cristóbal Colón, e cunhas iniciais que eran S.U.S. Pois María Dolores de la Fe afirma que esas siglas eran unha mensaxe que Colón sementaba para a xente do futuro, ou sexa, nós e vos e nós, e que querían dicir, atención al valor desta señora, S.U.S. Cristóbal Colón, soy una señora. Bueno, agora veñen as lentas, entón podeis mazar en paz. Esa memoria dos días que ainda non sei cantar, a primavera morrendo por lerche a palma
estou agradecida se isto remata mañá. Cata de lavas a vida, corpos que quero tocar. Xa non sodes nin renuncia, novo verbo desexar. Comeríate enteira, fora deixaría só a túa man escribindo a letra desta canción. Así que este apel que desperta un dragón, a paisaxe sen calma e o lume na voz. Tive sento evidencia de parar de buscar, hai mil cousas que indican que todo ha de chegar. A deshora, a deshora. Camiño desterrando tantas cousas, xa non morre un animal ferido. Brilla en min mentres duro, está en min mentres choro. Son eu que demoro, mais que o tempo. Ti recordas o ano no que non enfermei, acordándome sempre do importante que ter unha morte pequena, unha dor sen ronsel, un silencio que incendie o que xa máis cantei. Sobre un aire musculado, nunca vi odiante a ninguén tan feliz. Non superei mil probas, colección de derrotas. Nunca está todo limpio. Cala a boca.
Seguimos de rondita de aplausos porque toda esta burrada visual que intúo neste momento, porque non a vexo, é obra de Laura Iturralde e de Coti. Un aplauso para Ademais, temos por aí tamén a Bea e a Iris da produtora Cru, que están facendo fotos e facendo vídeo que despois, que máis tarde poderedes ver, para as que tamén pido un aplauso. E xa para rematar este aplauso, pido un aplauso para o Lino tamén, que está detrás, para Miguel e todo o equipo técnico do Teatro Colón. E un aplauso a Miguel moi forte para a Diputación de Coruña, que pagou toda esta movida. Muchísimas gracias a la Diputación por esta programación tan chula que é o Xullo Pop, e na que temos a inmensa sorte de formar parte. Mis coristas, queredes dicir algo? Eu son de Vigo, entón. Pablo. Non teño nada que dicir agora, Lucía. Vale, non te preocupes. Pablo, jolín, que estreou celiaquía en Pava. É que non cala, tamén, agora mira. Chamamos de Celia, de feito, Celia la celiaca. Con todo o amor, evidentemente. A los celebros. A los celebros. Fans de Cruz, non? Non fala pouco, pero cando fala... Bueno, agora veo unha canción a que te temos así especial cariño. Eu teñolle moito amor, porque ademais deume unha alegría, así, unha cousa que nunca me pasara antes, que alguén, unha persoa non próxima ao meu círculo, tatuou ca miña letra, ademais, un dos versos desta canción. E cando me propuxo pareceume ilusionante e un planazo, en plan, jo, que guai, alguén que lle mola tanto un verso, unha frase, que decide tatuala no corpo, ou facer unha camiseta con ela, ou escribila nunha libreta 50 veces, tanto me ten. Cal foi a miña sorpresa cando esa persoa, o verso que escolleu, non era de todo meu. Era, pois, iba a decir, bueno, non é un plagio, porque non é tal cual, pero é incluso unha faltada a grandísima poeta Xoana Torres, que escribiu no seu poema Penélope, un poema maravilloso, escribiu Eu tamén navegar. Eu non quero quedarme na casa cosendo, eu tamén quero ir por aí polo mundo adiante. Eu non quero esperar, eu quero acción, e quero pirarme de aquí, e quero facer cousas. O verso está guai, o que pasa é que, claro, ese verso é emblema, así, de actos feministas e estas cousas, e chegamos a escoitalo tanto que certas frases, cando se repiten moito, valéiranse de contido, posan no lume, ademais, a que moitas persoas adiñas repiten incasablemente sen saber o que quere dicir. Entón eu estaba así como un pouco enfadada, non con Xoana Torres, sino con ese rollo así de, sabes, escoitaba eu tamén navegar, e na miña cabeza escoitaba sabes, esa movida. Entón, como é certo que navegar é guai, pero que tamén é guai quedar na casa sin esperar por ninguén, de aí saiu ese verso de eu tampouco navegar, desta canción que leva por título A la Veña. Leva por título A la Veña, que ás veces me preguntan, e nunca digo de toda a verdade, di A la Veña porque ten así como un pouco de correctivo, non? De dicir como verdades, sexa o que sexa a verdade. Pero en realidade titúlase A la Veña porque foi a última que compuxen para o EP de Papa 2 e xa tiña que coller o avión para irme a gravar a Berlín. Quitadelle todo o romántico, o glamuroso, o underground, o que queirades que ten que ir a gravar a Berlín, por favor, porque non é para nada así. E foi a última que fixen e rematei e dixen, a la veña, tomar por uno. E titúlase A la Veña por iso, realmente. Adiante. E dixo con toda a lei, inda que pareza un espanto, mais non aguantou.
ensaio, que estábamos deusenos por confesar quen foran os nosos primeiros amores. Que perra acabo de decir. Ahora digo quen era deste, sí. E Pablo abriu aí o seu corazonciño, foi moi guai, para contarnos así, con unha introducción así que creou certo misterio e tal, que o seu primeiro gran amor, así, a primeira persoa que o fascinou e que dixo, carai, siento cosas, foi María del Monte. Pero por que María del Monte, Pablo, porfa? No sé. Hola, puta. ¿Por qué te cruza la cara? ¿Pero qué sentías? No está con micro, ponte el micro ahí a Pablo, porque está diciendo palabras como poderío y no sé. Poderío, a potencia, tamén a luz, esta de terra dun tour, un pouco de respeto aquí. Que xa está vulnerado. Joder, Sí, guai. sí, era guai, María del Monte, era unha tipa tocha de todos os sentidos. Era guapa. E non sei, Non era moi guapa. A mí que parece, tamén, pero Era máis por... pareceme tan guai que o teu gran primeiro amor sexa unha folclórica lesbiana. É moi guai. E despois Annalise confesou que o seu gran primeiro amor fora Phil Collins. Que tamén é así como moi guai, sabes? A primeira vez que sentín cousas, o sea, Pablo por unha señora folclórica homosexual e Phil Collins tamén é lesbiana, seguro. E despois, como David xa marchara para a Ciudad das Luces, escribimos de plan, tío, coméntanos cal é o teu primeiro amor, porfa, porque estamos aquí nesta conversa e todo o que sae é super interesante. Entón queremos saber cal foi o teu primeiro amor. E o sea, o primeiro amor de David foi a cantante de Forno Blondes, Linda Perry, que xa me molaba a mí llamarme Linda Perry, non me mola. Como? Aí viene la Perry. Aí viene la Perry, claro, que sería guai. A partir de agora son Linda Perry, por favor, chamadme Linda Perry. De feito, jolín, olvideime, esta é unha mensaxe que olvidime. Cando, claro, porque eu nunca fora Lucía Aldao, bueno, nunca fora Lucía Aldao, son Lucía Aldao de toda a vida. É a primeira vez en la vida que soy Lucía Aldao. Pero, claro, sempre fui, sí, Lucía Aldao de poeta e tal, pero despois sempre formei parte de Aldao Lado, quer dicir, a miña marca, digamos, é Aldao Lado. Despois, claro, que teño un nome e un apelido que é Lucía Aldao, e firmo cousas con ese nome e ese apelido. Entón fixen pava, pero pensei que cando os bolos de pavas iban a anunciar que o que iba a aparecer iba a ser pava. Entón, de repente, eu agora formei unha banda, estou super ilusionada e vexo-me dicindo cousas de tipo, hola, somos Lucía Aldao, sabes? Que en plan de, hostia, somos Lucía Aldao, e pero como que somos Lucía Aldao? E non, somos pava, non, que somos? Entón, teño un conflito de identidade terrible, pero terrible, neste momento. Entón, se me chamades Linda Perry, a partir de agora, pues, espero que todo se pode ir encaminando, que non se quede. Gracias, Linda. Xa tuve moitos nomes, Cando era moi noviña, que tiña así como 10 ou 11 anos, e se me metió lo del gallego na cabeza, eu a tope con el gallego, bueno, como agora, así, superactivista, sempre en prol da lingua e toda a movida. Entón, Lucía Aldao non me parecía un nome guai para esa pequena... non sei como chamarme, activista de la lengua. Venga, cousas que sigan representando. Entón recordo que eu tiña unha cámara que iba a revelar as fotos e eu daba nombres falsos que eu consideraba galegos de verdade, non como o meu. Entón chamábame moitas veces Xela Couselo. A movida, claro, tiña Xela Couselo, que opinas? Que opinaría María del Monte de Xela Couselo? Entón, claro, eu era moi pequeno, entón as veces dicíame, bueno, pues ven a buscarlas el jueves por la mañana. E eu non concebía que se podían ir a buscar os xoves por la tarde, entón tiña que dicir a miña nai, puedes ir a buscar o
xente que fixeches danos ou a nosa túa cara. Somos o día que pediches outra nunca máis fuches a casa. Somos todo eso que pagaches na moeda da desgana. Imos che timbrar, imos che pedir que saias e que nos deixes pasar. Queremos comprobar de que porque desas alas as que vives aí. Como está a roupa das persoas como aquí. Somos aquella veces de dixeron isto sin ver iso non. Somos as amigas todas xuntas vimos que cachar razón. Somos a realidade vindo na medalla todas presumir. Somos as fantasmas do pasado que xa estamos aquí. Nos che timbrar, nos che pedir que poñas un traxe da comunión para que poidas comprobar que un corpo agora e outro que merece descansar. Eses ollos nos que miras e o que tes que me mirar. Ahora puta la cara, vemos de colar esa luz que apagas es noche quita de mirar. Ahora puta la cara, vemos de colar esa luz que apagas es noche quita de mirar. Ahora puta la cara, vemos de colar esa luz que apagas es noche quita de mirar. Muchas gracias. Bueno, pois agardo que sexa así cousa bonita compartir con vos a canción que máis escoitou da primeira parte de Pava 1, que é a canción do Faro, a canción que se compuxo tempo atrás para a apertura do Faro de Oza a cidadanía coruñesa, non? Que despois, bueno, pues simplemente foi a inspiración para falar deste faro, non? Desa necesidade de luz, digamos, e que pasou a formar parte así, pues, dese EP. E eso que é moi guai tocala na Coruña, en mi cumple.
final a mis... Que pasou aí? A ver, dile, nos reímos todas. Queres compartirlo, en serio? Vale. Bueno, pois continuamos para Vigo. Adiante, banda. Moitísimas grazas. Está o auditorio cheo de xente sensata e con coche. Imos despedirnos con esta canción. Cando saiu en decembro do ano pasado, creo que foi o Pava 2, o segundo EP, eu así, unha das cancións a que máis cariño lle teño, das miñas propias, é a da Mi Santa Porriquiña. E alguén escribiume por redes e dixome: "Uau, que guai, gustoume moito o EP, mi favorita é de la filántropa maldita." "Uau, que guai!" Non lle dixe nada, dixe: "Oh, que guai, pues, está guai, a mí tamén me mola, sabes?" Entón, nada, pues espero ter tempo nun momento e compoñer a filántropa maldita, que ten sendo o mismo que a Mi Santa Porriquiña, pero bueno, é outro xeito de chamar. Así que queremos despedirnos e guiño ollo de vos unha versión que vamos a estamos chamando la misántropa non tan riquiña, pero agora vai quedar xa e xa non o teño que facer. Afilando coa maldita. Adiante, chicos.
conexión con ese ambiente, con todos os meus respectos, pero quería ter a 200 Riazor Blues aquí no escenario. Non me valían actores facendo de un coma quen, non era os auténticos blues, e que solamente no momento de Verón que convivo co terror que dixese ese é o meu sonho. Querida Diputación de Coruña, se alguna vez me permite recalcar neste luxo e poder estar nesta programación, quero 200 Riazor Blues. Non quero toallas lavadas por veces, nin augas do tempo no camerino, quero 200 blues. Con isto sí que nos despedimos xa, vai, bueno, pois, dedicadísima a todas, todos e todes vos. Excusaste sentar, porque esta canción... Podes empezar xa, por favor. Esta canción na que tedes que levantarnos, na que tedes que bailar, incluso se queredes, podedes tomar o escenario. Se alguén ten a necesidade dos 2 minutos de gloria no Teatro Colón da Coruña, porque solamente vivo aquí Ciudad Cipar, pode subir ao escenario. Para nós, estaros aquí, é feito de cristal. Queremos que o seguinte ano sexa na heladería Colón, por exemplo. Que tamén nos gustaría. Ou no Gastón, na terraza do Gastón, por favor. Lloraba gotas de sangre y las lágrimas bebía. Lloraba gotas de sangre y las lágrimas bebía para que no supiera nadie lo que por mi padre decía, para que no supiera nadie lo que por mi padre decía. Achilipú, achilipú, achili, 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 achili. Que te quise no lo sé, que me quisiste tampoco, que te quise no lo sé, que me quisiste tampoco, pues borró mi cuenta nueva, tú con otro y yo con otro, pues borró mi cuenta nueva, tú con otra y yo con otro. Achilipú, achilipú, achili, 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 achili. Ay, apagao candil, ay, marica chus chus, ay, apagao candil, ay, que ten moita luz, ay, que ten moita luz, ten moita claridad, ay, marica chus chus, déxate de achilipús, achilipú.